por agardar, porque por desgracia estaba nun ERE que queren botar a 59 traballadores e traballadoras de Dielectro Industrial, e entón estaba nese propio ERE. Que saibades que está convocada unha folga para o día 19, 20 e 21 deste mes por ese tema. Realmente o da folga xeral indefinida podemos hacer un pouco un histórico. Habría que falar de que a folga xeral indefinida empezou coa folga xeral revolucionaria, que é un concepto que ven de finais do século XIX, e era realmente o objetivo primordial era a transformación social, é dicir, a revolución, e era como ferramenta de loita para a revolución. Eu que entendo como folga xeral indefinida agora mesmo é o mesmo, é dicir, nós o que temos que facer é a folga xeral indefinida para transformar a sociedade, é dicir, tirar abaixo este goberno e transformalo. Para iso é necesario tamén a organización. O fundamental é estar organizados e organizadas para poder levar a cabo este traballo que sería unha folga xeral indefinida. Entón, por iso, o fundamental é o que entendo é que hai que facer unha forte organización. Exemplos agora mesmo temos, como foi o caso dos médicos da Marea Branca en Madrid, que estiveron varios meses e fixeron caixas de resistencia, se autoorganizaron. Temos o exemplo tamén dos mestres e mestras de Mallorca, onde estiveron máis de 6 meses con caixas de resistencia autoorganizadas. É dicir, as folgas xerais indefinidas, aínda que a maioría da xente di, bueno, unha folga de un día non vale. A folga indefinida tamén din, eso non podemos aguantar, non podemos resistir. Realmente sí podemos resistir. É dicir, a folga xeral indefinida podemos levála a cabo, pero hai que estar, volvo a insistir, organizados e organizadas, e realmente ir construindo ese poder popular do que moitas veces decimos en consignas pero non o levamos a cabo, e é ir creando esa rede, como fan moi ben as compañeiras e compañeiros do 15M de Monte Alto con seus mercados do troco, facer rede de apoio tanto sanitario como de educación. Temos exemplo outro día de palestras de clases fora, nos parques e nas prazas, e todas esas pequenos experiencias de loita que se están levando agora mesmo hai que aglutinalas e hai que darlle unha forma máis organizada para levar a cabo o que chamaríamos a folga xeral indefinida para a transformación desta sociedade. Fundamental é o que entendo é que o obxectivo ten que estar claro, que é o que queremos con esta folga xeral indefinida, e a partir de aí ir construindo e ir xuntándonos con xa cos colectivos traballadores e traballadoras que xa teñen experiencias e ir creando esa rede de loita e de resistencia para levarnos adiante a folga xeral indefinida e facer tumbar este goberno que realmente o que nos está matando directamente. E eu penso que é fundamental que nós tamén teñamos conciencia de, xa non só por nós, sino polo futuro que lle espera a mocidade e aos nosos nenos e nenas. É dicir, se non transformamos isto agora, se non somos capaces de cambiar esta sociedade, ao final, a min personalmente cairame a cara de vergoña de darlles o futuro que lles agarda a esta mocidade que está aí. Eu penso que o fundamental é loitar hasta tirar abaixo este goberno corrupto que o único que fai é esmagar as nosas vidas, precarizarnos cada vez máis e, no fondo, matarnos directamente. Entón, contra este goberno asesino, eu penso que a folga xeral indefinida é unha boa opción para seguir loitando e, por outra parte, organizar ese poder popular que nos leve a unha nova sociedade máis solidaria e igualitaria
onde podamos compartir outra sociedade, non? Eu tampouco me vexo así con moito ánimo así de dar moito speech agora mesmo, porque levo todo o día con moitos rollos, pero, por exemplo, hoxe veño contento de que o conflicto das traballadoras da limpeza de Gaia pois resultou positivo e gañamos despois de 20 días de folga, que eso, o que lle dicía eu a elas hoxe, era que é un exemplo de que loitando se pode conseguir cousas. É dicir, que non podemos caer na resignación do que nos está rodeando na sociedade agora mesmo, que realmente parece que está todo, nadie se move, vemos os que somos aquí agora mesmo, a xente pasea tranquilamente, parece que non pasa nada, pero realmente nos están machacando, e aí o que temos que demostrar é que temos que loitar, e para iso hai que tamén, esas pequenas batallas son importantes para demostrar que a loita consigue cousas, e esforzándonos na loita podemos conseguir moitas máis cousas. Entón, o fundamental é sacarlle o partido ao que estamos a facer día a día. É dicir, esas micro loitas que estamos facendo, articulalas para levar a cabo o noso objetivo final. Entón, eu agora, a min gustaríame que participara todo o mundo e bueno, eu o que fixen foi un esbozo aí no pequeno no boletín, así da folga xeral indefinida, moito máis tranquilo pero eu a min gustaríame que participarades e propuxerades cousas. Non se me corre moito que dicir, pero eu quero falar de que, non sei, é mesmo como falar aquí entre a multitude, como alguén que quere participar desde a súa. Acabo de vir e que toda a idea da folga indefinida, que só me penso que pode unha mona e a madre quase como moito branco, que fica a María Branca. E bueno, cal é a situación? Estáis con esta de... non sei que dicir. Sempre que escoito falar deste tema, lembrome dunha charla que fóramos por ano e medio en Barcelona, que aludimos así bastantes veces porque nos parecera moi interesante, sobre o cooperativismo obreiro de século XIX, comezos do XX en Cataluña, ¿no? E que, bueno, normalmente ahora mismo, cando escoitamos falar de cooperativismo, pois nos sona unha empresa como calquera outra, ¿no? Pero nestas charlas contábannos, un pouco rescatando a memoria, aqueles obreiros e obreiras que se organizaban cooperativas para poder facer fronte precisamente a situacións de folga indefinida. E estas cooperativas, pois, ian dende sanidade, bueno, saúde para a comunidade, dende alimentación, bueno, non sei se Bran se acorda de máis cousas, pero se se acorda que así. Bueno, un pouco esta idea, non? De roupa, un pouco suplir as necesidades básicas e non tan básicas, porque tamén había cosas... Bueno, a educación é unha cosa básica, pero non é unha necesidade básica, non? Entendida como se vai entender. Non é comer e vestirse. E, bueno, eso, estas cooperativas se organizaban todo ese entramado, e eso tamén me lembra que precisamente a partir desas loitas, non? Das obreiras e obreiros, de aí o Estado empezou a coller cousas, non? Empezou a coller a parte sanitaria, a parte de educación, o sea que non é algo que nos den, non é algo que se foi construindo dende abaixo. E un pouco para eso, para o que dicen, para que as folgas indefinidas pudieran ser feitas e conseguir, bueno, os logros que conseguían. Que pagamos con isso. Unha cousa, o Tratado Transatlántico, eu tamén, como se chama? Luciano e eu
fomos unha vez na Casa Tomada ao lado da estación del tren unhas cosas sobre o Tratado del Transatlántico. Vos soas? Sí. O que pasa é que, como non é exactamente o tema da asamblea, mellor comentar primeiro a xente que queira falar do tema da huelga xeral indefinida e logo, se queres, nos contas un pouco. Bueno, o que teño que contar, si que estou seguro de contar, é que eu estou cansado de ver sempre as folgas inmediatas. Pasa algo, unha folga, xa pasa un día e non hai cambio. Pasa algo, outra folga. Logo se convoca outra folga. Porque unha folga como de usar e tirar. Encima coa participación dos sindicatos verticalizados, como a UGT, e CSO. Eu penso que o tema da folga xeral indefinida vai tamén nesa vía, é dicir, que a folga realmente dun día dámonos conta de que non sirve para nada. Vamos a ir de procesión un día, ou se monta un pouco de follón, pero xa está, o día seguinte non pasa nada. Unha mañá, non? E despois nos vamos a tomar as garimbas ese mismo día. E esa é a realidade. Entón, por eso tamén se plantea a folga xeral indefinida, é dicir, con outra mentalidade, non? Pero a xente hai que mentalizarla como nestas últimas folgas que houve. Fallo aquí porque nestas últimas folgas que houve, que despois vindo para casa estaban os sindicatos tomando. No, pero por iso que falaba do tema da organización. Claro, xa, pero... É un proceso. Eso fai moi uns poucos, pero o que hai que a xente... Cambiar de un pouco. E para iso fai falta Moito traballo. E parte dese proceso. Ok, vale. No, precisamente falábamos así, mentre esperábamos a comenzar a asamblea, falaba con Carol de... Claro que falar a día de hoxe de folga xeral indefinida é necesario e ao mesmo tempo ten moito de ilusión, non? Porque de ilusión eu teño ilusión, non? En que chegue unha folga xeral indefinida e que ese tipo de ferramentas se poden poñer en práctica, non? Pero claro, digamos que tamén polo que comentaba Sara, é necesario para ese tipo de reaccións sociais, non? De conflictividade, de todo isto. A pouco que pensemos, nos decatamos de que é necesario esa organización da que falaba Adolfo, non? É necesario ter unha certa autonomía que te permita sobrevivir durante un tempo indeterminado, o que sexa, independentemente do mercado, digamos, que é o que contra o que estás loitando, non? Independentemente do que producen as empresas e todo isto. Ese era o sentido que tiñan as cooperativas obreiras a comezados do século XX, fines do XIX e demais. Pero a día de hoxe non temos esas redes, non? Digamos, ese colchón para poder facer según que cousa, non? Precisamente as organizacións, as que é o que falábamos, os sindicatos, non? Os sindicatos que realmente teñen forza e demais, parece que precisamente o que prefiren ou polo que tenden é por facer de menos toda esa loita que é necesaria, non? Pois da xente, das traballadoras, dos traballadores, porque, non sei, estou un pouco espeso e me estou escusando fatal, pero refírome que ten capacidade para plantexar unha idea dunha folga indefinida
pois serían a nivel estatal comisións e UGT, por exemplo. Está claro que non teñen nin a máis mínima intención de presentar unha conflictividade ni sequera similar, porque o mesmo día, se vos lembrades, o 22M houve unha manifestación bastante tocha en Madrid. O 21 había unha reunión a tres bandas entre o goberno, a patronal e os cabezas visibles dos sindicatos mayoritarios de Comisións Obreiras e UGT, para, bueno, en vista de que a cousa vaya mellor, negociar que, bueno, que está ben, non? Que non pasa nada. Dá un pouco de mágoa. E precisamente o que entendo que hai que facer é ir creando esa autonomía, esa forza colectiva, ese poder popular do que falaba Adolfo, para poder chegar a plantar cara, non? Digamos, que é o que se trata. Non vai. ¿Qué se queda la Federación de Sindicatos Europeos? Federación de Sindicatos Europeos. Tampoco sé nada del tema, pero que sé que gobierna todo. Sí. Pero entonces que pouco. Por eso estamos. Bueno, eu que creo tamén é que non son os sindicatos sistémicos, os sindicatos do sistema non están involucrados no que é unha folga xeral. Os sindicatos que se presumen incluso de estar fora do sistema tampouco teñen asumido esta iniciativa como algo, digamos, a realizar. Estamos incluso nunha fase en que a sociedade, movimientos sociais, etc., abarcan incluso máis e están máis mobilizados e presionan máis por esta iniciativa que os propios sindicatos. Estén ou non estén dentro do sistema. Por iso eu entendo que a nosa dinámica e a nosa, digamos, o que nós temos que facer é precisamente generar esa base, esa corrente social para que presione a súa vez para que os sindicatos pois asuman esta iniciativa como partido. Antes comentei como unha idea, como algo idealista, non? E eu creo que, dadas as circunstancias, podemos pasar deso a facelo real. Se non o facemos agora, pois moi dificilmente o imos facer cando, porque a situación actual é unha situación precisamente posibilitaría esas iniciativas como esa. Entón, a nosa obriga, o que nós temos que facer é precisamente sentar as bases e iniciar o proceso para que incluso sea asumido polos sindicatos, esta iniciativa sea asumida polos sindicatos que teóricamente deberían estar xa nesa propia iniciativa e tirando para diante por eso. Comentando así a novo goberno, por exemplo, é dicir, cando se iniciou o conflicto das traballadoras de Aliceto de Gaia e convocamos a folga indefinida, eu dentro do sindicato tamén recibín críticas, de que estás tumbado, como vas a ir a unha folga indefinida por unha modificación sustancial. O problema é que tamén cada vez vamos tragando máis, é dicir, ao mellor vas a folga porque hai 500 despidos, pero non vas porque nos reducen tales condicións laborais. É dicir, xa vas o teu límite, porque o noso sector sindical xa vai cada vez retrocedendo máis. Entón xa, hasta o propio decir, vamos facer unha folga por defender o noso horario de traballo, xa parece como algo está destumbado, como decir unha folga indefinida por eso, e se ti eso xa non eres capaz de asumir, non che queren contar falar da transformación e dicir, non, é que queremos tumbar o goberno, que ese sería o objetivo. Entón, evidentemente, temos que facer ese proceso. Por eso a mí eu veño se contento co tema das traballadoras de Gaia, porque precisamente foron un exemplo nese sentido, de decir, elexo por os meus dereitos, non por si me reducen o salario un 20% ou me despiden a non sei que, non, por os meus dereitos, que pasa? É dicir, é como mañán temos os
sábado temos a manifestación do paro e a cuestión é dicir, vamos a seguir asumindo ir ali de paseillo a pasear por ali polo parrote ou vamos a dicir, no, estamos hasta as narices de que collades os nosos millóns que todos os coruñeses e coruñesas pagan os seus impostos para que os destines a eso. Cando hai nenos e nenas aquí na cidade pasando fame, que a min xa simplemente con que houbera unha nena solo pasando fame, xa me caería cara de vergonza. E aquí a vergonza parece que dalles igual. Pero o problema aquí sí que o discurso deles sí que está entrando dentro das nosas cabezas, entón sempre matizamos, bueno, se gastan 20 millóns, igual que da corrupción, bueno, son todos corruptos, entón como xa son todos corruptos, da igual, entón xa subimos, entramos nese, e nos van a joder, bueno, pero con tal de que non me despidan, e entón entras nesa dinámica, eu penso que aí o fundamental é tamén tomar conciencia e decir, non, nós conseguimos uns dereitos durante moitos anos, por non decir séculos, de loita social e popular, e o que temos que defender, con uñas e dentes. É dicir, que non nos quiten. A marxen de botalos a patada. Eu penso que o que había que facer é botalos a patada. E eso, evidentemente, requiere un traballo. Temos que traballar nesa dirección. É dicir, eu penso que, vendo o que comentaba Rubén, que evidentemente a sociedade está como está, e temos que ir construindo esos pequenos espacios. Por exemplo, unha cousa que, bueno, eu puxen aí no artigo e o que comentaban tamén, que comentabas ti o tema de Sara, o tema das cooperativas. Por exemplo, eu entendo de que unha cooperativa, ou polo menos unhas persoas que se encargaran, por exemplo, de estar cos cativos, é dicir, tipo gardería popular, cara a unha folga permitiría, por exemplo, desgraciadamente, as mulleres son as final as que se fan en cargo deso, que a participación das mulleres fora moito máis activa. E iso notase, porque ao final, en determinados sectores non se mobilizan, e iso é un divino en determinados conflictos onde che din, bueno, eu teño que marchar, que as dúas teño que recoller o cativo, eu teño que... E entón xa mismo a propia movilización vai en deprimente. É dicir, se tiveras a capacidade de decir, tranquila, que o teu neno está ben aí na gardería, fora do sindicato, fora social ou popular, vai estar ali tranquila e ti podes estar no piquete as 24 horas. Eso daría unha fortaleza, sobre todo, ás mulleres. E eu entendo que aí é outro punto importante de construcción, ¿no? É dicir, cara esa forma definida. Pero evidentemente non vai ser mañana. Isto que facelo pouco a pouco. Pero hai que avanzar nese camiño e eu creo que polo menos crear o debate de isto. E tamén, bueno, certos cargos, o goberno creo que se aproveitan tamén o que hai. Hai moita xente que dice, bueno, eu empezo fuera, pero despois cando ve que reduce o salario, e que non ten xa que de comer a familia, e bueno, empezo a traballar a falta de recursos, porque a menor gente que se van a votar, e a gente cando se ven para atrás. No, pero no caso, por exemplo, eso de la folga de Gaia, a semana pasada pasou, e por iso tamén dixemos, pois vamos facer unha caixa de resistencia. Claro. A dicir, a ver, é comprensible, evidentemente, aquí desgraciadamente todos sabemos que se vai a vir a hipoteca, se vai a vir o día 1, o non sei que o recibo da luz se vai a ir o tal, e a xente di, oi, eu che podo aguantar, pero... A ver, calma. Por eso se aprovechan, eso no van porque saben que os problemas. Para min é iso que
que creo que ten que ser un proceso longo e que o que hai que hacer ao mellor é planificado, porque se agora se convocase unha folga xeral polos sindicatos que sesen, bueno, iba a decir maioritarios, polos que sesen, se convoca e suponiendo que a xente si que puidese non ir a traballar e se mantivese, habería moitísimos problemas de desabastecemento e de o que comentaba Sara de coidar a tal. Entón, eu creo que para que triunfase unha folga xeral indefinida tería que a maioría da poboación ter asumido os varios principios do capitalismo. Entón, hai un traballo aí enorme e ao final incluso se pasa o proceso de conseguir a preparación para facer unha folga xeral indefinida, que ao mellor non habería que, bueno, non sei se habería que facela ou non, pero quero dicir, hai moitísimo traballo antes porque é iso, é asumir, acabar co individualismo e ao mellor o ánimo de lucro, porque habería tamén, supoño, tentacións a que quen ten algo, se hai desabastecemento, suba os prezos e gañe máis, habería o problema da alimentación, que teníamos que traballar para que fose máis local, porque senón na cidade, por moito que nos axudemos, non habería comida, hai moitísimas cousas que habería que planificar de cara. Consiguiéramos organizar todas esas cousas, non nos montaríamos na folga xeral. E caería por su propio peso, eso non ten sentido ningún. E se nos consiguiésemos, nós, todos, claro, e todos, darlle sentido, entón non nos faría, porque cae por su propio peso. Sí, por su propio peso. Bueno, non, que se debe decir, eu tamén creo neso, pero igual o que se necesita tamén é facelo de unha forma espontánea e un pouco sin pensar, porque creo que temos a capacidade todas de organizarnos tamén de unha forma espontánea, que nos sucedeu unha ocasión. Eu creo que cando fora a última mani de Madrid, que quedarades con ese rollo de, despois deso non se fixo nada. Éramos moitísimas persoas que estábamos aí todas xuntas con moitísimo poder que dá estar tan rodeada. E por que non se fixo nada? Non, porque, bueno, xa está, xa estamos aquí, xa o temos, e agora temos ese poder, porque nos puxamos aquí. Cale a mesa que vai a entender eso? Todo un proceso de educación. Lógicamente creo que sí, pero ese proceso tan longo, por eso tamén moi construído, ¿no? Es decir, non sei, está ben, pero é un pouco utópico da folga xeral, que é o ideal por un tema social, por todo o que levamos falando aquí, non? Que a xente realmente, pois, teña que traballar, pois, cuidar o meu cativo, teña que ir. Pero igual sí, que esa é a primeira mecha da forma de decir, bueno, pois quedamos aquí, acabamos intentando, non sei, é un pouco, o sea, non sei cando se faría, non sei como se faría realmente. Claro, pero aí, por exemplo, non sei, é así a voz de decir, si ti esa capacidade de movilización, que se viu, por exemplo, o 22 de e tes parte, o que decía, o comentaba, é dicir, moitas das cousas das que estamos falando están. Hai a rede de solidaridade, hai os mercados de troco, hai cooperativas de consumo, eso está. O tema é articulalo e darlle un sentido a todo, porque o problema é dicir, a cooperativa de consumo se dedica aos seus socios ou a súa xente, está aí, punto. O outro fai non sei que comedores sociais, tal, aí. O tema sería articulalos todos para precisamente ser esa base de apoio cara, esa folga, porque entón aí, se ti din os 2 millóns ou o millón ou o que fora de persoas que estaban en Madrid, din, non, pois daqui non nos movemos e non temos o poder. E terías que dar unha cobertura a xente, porque se a xente que está en Madrid xa organizada, e de feito me consta que en Madrid sí que hai comedores populares, hai ocupas, hai todo, coordinas todo iso, sí terías a infraestructura para manterte aí. Claro, pero é o que te sería de poder sobre nós, é dicir, seguro que o Castillo da Carpinteira que está ali pois ten oco, é dicir, seguramente que con 2 millóns de persoas teníamos poder sobre nós clarísimamente, entón, claro, que falta aí? Falta algo aí, Eu creo que medo e eso, e falta de organización e de objetivos. É dicir, a nós tamén cada vez vivimos, eu noto cada vez máis, vivimos
súper rápido, queremos todo inmediato. En una temporada na vida cotidiana, estamos sempre acelerados, cada día ves a máis compañeros e compañeras co móvil whatsappeando todo o rato, vemos non sei que, é dicir, e estás acelerado, e iso tamén nos leva a ese proceso de xa. Además, é dicir, hai que facelo ben e organizado.